Boa tarde. Obrigadas e obrigados por estardes aquí. Temos unha mesa de luxo, un elenco fantástico para cualquier tema e especialmente para este. Vou ser rápido, temos unha hora. As rotacións e a orden vai ser un pouco pola logística de mudar e... Entón, falará primeiro Elías Torres, que é profesor de Literaturas e Culturas de Lingua Portuguesa e investigador, en fin, na cultura na Universidade de Santiago, do Grupo Galabra, actualmente o decano da Facultade de Filoloxía. Despois Elena Miguel Carballeira, Elías é de Tui, teño tamén o ano, pero non vou dicer, de nacimento. Elena é viguesa, é doutora pola Universidade de Edimburgo e é profesora de estudos hispánicos na de Bangor, no País de Gales. Depois pasaremos a Enrique Monteagudo Romero, que é de sobra coñecido aquí, natural de Muros, sociolingüista, en fin, alto mando do Consello da Cultura, membro permanente da RAC, profesor da Universidade de Santiago, etc. E Pilar García Negro tamén é sobradamente coñecida, a súa carreira política, como escritora, como sociolingüista, como profesora na Universidade da Coruña. Eu, a pedido da organización, formulei 4 preguntas para arrancar, mas naturalmente poderán facer o que lles pete. Entón, a logística vai ser... Eu repetir agora a primeira pregunta, o tempo ireino limitando para que sexa equitativo, e logo leo as preguntas porque houve xente que lle fixo caso. Se non queren, pois... eu creo que sobran, Pilar tamén me decía que con dúas ou con unha que xa chegaba, mas a primeira cuestión, e comezará Elías entón, é como ve cada un dos membros da mesa no cuadro, Carballo Calero, no cuadro institucional do seu tempo e como agora no cuadro institucional e na perspectiva actuais. Elías, podes tocar. Sí. E agora eu xa non toco así. Boa tarde, eu son nacido en Tui no ano 64, na altura en que Carballo estaba coa súa historia de literatura galega. Atendendo a pregunta, gostaba de comenzar por dizer o seguinte, entendo polo institucional aquel conxunto de organizacións ou de actividades que tenden a manter a existencia dunha acción determinada. Neste caso, podemos pensar na actividade literaria, na actividade cultural, na actividade vehiculada, para o caso en galego. Entón, dese ponto de vista, penso que para explicar Carballo é preciso ter algunhas cousas presentes. Unha delas é que os sistemas emerxentes, aqueles grupos que pretenden desenvolver un sistema autónomo dentro dun espazo dominado por outro sistema, non teñen esas instituicións, non as teñen, non teñen a escola, non teñen decretos, non teñen base política, non teñen leis, non teñen bibliotecas até, non teñen todo aquilo que garante a existencia do sistema. Entón, teñen que sustituílo. Toda a historia probablemente por exemplo, do galeguismo contemporáneo é unha historia en boa medida de sustituición do que non se ten. Se pensarmos no papel de Cantares Gallegos, por exemplo, como libro fundacional, veremos claramente ese papel o que pretende reforzar esa existencia. Ou, por exemplo, a luta ben interesante e complexa da creación da Academia Galega, que é dotar de algún tipo de institución. Entón, cando iso non se ten, é cando há que convencer a algúns sectores do espazo social de que vale a pena embarcarse nunha aventura ou nun proxecto desas características, aí esas institucións aparecen por outros elementos que legitimen e prestixien esa actividade. Dese ponto de vista, a historia de literatura galega de Carballo Calero é probablemente un dos factos institucionais máis potentes que exista en todo o franquismo para o caso galego. Por qué? Porque consegue colocar un monumento e de alguna maneira institucionalizar a existencia
e o reforzo desa actividade literaria, cultural, que finalmente é política neses termos. Por tanto, dese ponto de vista, Carballo é un principal axente do institucionalismo, como é, por exemplo, a creación de Editora Galaxia e todo ese tipo de procesos que o que pretenden é garantir a existencia dese tipo de acción e dos seus obxectivos. E mesmo podemos falar da gramática elemental do gallego común, que terá despois versións, falo do 66, despois virán outras, gramática elemental despois do galego común, etc. Todo para dotar deses bens que son valiosos para institucionalizalos e tamén de ferramentas básicas. Dese punto de vista, Carballo é decisivo. Se non existir esa historia, non se poderá alicerzar esa base institucional. Hai outra pulsión que eu creo que temos que ter presente no caso de Carballo, e é unha pulsión que existe prácticamente en todos os sistemas, mas no caso galego é verdadeiramente notável, que é a pulsión entre a urxencia e o programa. É dicir, un pode ter unhas ideas e un programa e uns obxectivos ben delimitados, despois o que ten é que tentar convencer a sectores para que haxa unha mínima suficiencia para avanzar, e aí hai que facer moitas cedencias, aí hai que facer negociacións, e aí hai que tentar garantir un grupo mínimo. Esa é unha pulsión histórica, é o que fai que moitas veces haxa uns desideratos, uns desexos aos que se quere chegar, e despois a práctica sexa outra, digamos, máis conservadora. Vamos dicelo por agora así. Iso explica, por exemplo, as normas de 70, de 71, en que Carballo elabora, no ámbito da Academia Galega, cando se está pensando en que pode entrar, por exemplo, o galego no ensino, naquele decreto famoso das linguas vernáculas, e non é o mesmo no 75, cando a perspectiva de que o regime vai cair dunha ou doutra maneira e que se vai abrir un espazo novo, pode permitir que a pulsión urxente deixe paso a unha certa visión programática. Iso explica, probablemente, que Carballo nesa altura comece a facer propostas que hoxe coñecemos como de índole reintegracionista, todo dentro dese elemento institucional de dotar de posibilidades. Os anos subsecuentes o que indican é que sectores entre os quais Carballo participaba dunha maneira moi resiliente, que estaba xa probablemente na súa orixe, van ocupar espazos institucionais, agora sí, legitimados ou polo menos legalizados polo propio sistema en que se desenvolvía, desde a Constitución Española até o Estatuto de Autonomía e as institucións que se deriven, e iso enfrenta a posición de Carballo, que ten unha posición programática frente a aquelas posicións que parecían ou podían parecer en algún momento, legitimamente para algúns estruturais, para outros conxunturais, como instituídas. Iso explica que cando probablemente desde elementos da Academia Galega, o Consello de Cultura Galega despois, sexa proposto a Carballo, por exemplo, facer parte, el non quererá no Consello de Cultura Galega, ou antes se retire da Real Academia Galega, precisamente por ese tipo de discrepancias que existen. E dese punto de vista, quen foi central para garantir a existencia dun proceso que desembocou en boa medida nos anos 70 e 80, pasaría a ser tamén marginal ou marginalizado, precisamente porque non había, digamos, legitimación para todos. Porque, e vou acabando, a luta aquí nestes sistemas culturais é por capital simbólico, é dicir, por que a ONU recoñezan que é moi importante e que ocupa centros. E cando se trata diso, houve sectores que non tiñan esa legitimación e que a procuraron claramente no ámbito, e estou falando de sectores de Galaxia, por exemplo, no ámbito dos anos 70 e 80, e un individuo como Carballo, que non precisaba probablemente esa legitimación ou loitar por ela, el viña de ser dun catedrático reformado de lingua e literatura galegas, o primeiro, probablemente nos anos 60, dos moi poucos que estaban en disposición de poder serlo, que esa é outra questón, pois pasará a unha situación, pois, como digo, periférica frente a esa
elemento central. E hoxe, no 2020, en que é dedicado un Día das Letras Galegas, que xa foi legitimado por todos os sectores sociais, mesmo aqueles que o combateron anos antes, que esa é outra, de como isto chega a ser un elemento indiscutido por eses sectores sociais, Carballo, digamos, se encaixa nese proceso dunha maneira que, e aquí está a cuestión, que con isto da COVID pois está por ver, porque non se sabe moi ben en que vai desaguar todo este proceso para situar esas vías. Eu entendo que do ponto de vista institucional o legado de Carballo é extraordinario, é decisivo nos pontos de vista que eu acabo de comentar, e ainda estamos en proceso, non sei se despois estaremos en debate para saber que ficou disto todo. Obrigado, Elena. Ben, penso que a resposta que eu tiña preparada para a pregunta entronca moi ben co que acaba de dicir Elías, porque mellor fala un pouco de, efectivamente, que tipo de institucionalidade, non? Nos legou, non? Obviamente, sobre o asunto da relación entre Carballo Calero e a institución, pois se ten falado moito e se ten escrito moito tamén. Eu penso que se ten falado máis do que se ten escrito, mas, bon, que dúbida cabe que falar, non, da relación entre Carballo Calero e a institución, pois é un dos rituais lingüísticos, non, discursivos do noso campo cultural. O propio Carballo falou sobre este tema dicindo cousas moi interesantes, non? Por exemplo, na entrevista que lle fixo Salinas Portugal pouco antes de morrer Carballo, pois el pronunciábase a este respeito, non? Cando falaba da consagración administrativa da idea galeguista pois coa autonomía, non? E el era crítico, non? Cos resultados desta consagración administrativa do galeguismo, non? Que el puido observar en vida. E dicía nesta entrevista que a burocracia administrativa que goberna as institucións autonómicas, ao terense que acomodar o Estado, pois nunha relación de forzas a todas luces desigual, acabaron por restarlle moito de vitalidade, el utilizaba esta palabra, o galeguismo político que el coñecera, non? Entón, nese sentido, pois eu acho que é moi interesante estudar a relación entre Carballo e a nosa institucionalidade cultural, non só no período autonómico, senón ao longo de toda a súa vida, porque é unha das perspectivas máis produtivas que temos para estudar a conformación desa institución cultural galega ao longo do século XX. E non só dende o punto de vista se cuadra das batallas ideolóxicas que son constitutivas dese proceso, e que se callar ten sido a perspectiva máis estudada. Tamén nese sentido o libro de Mario Regueira tamén trata esas batallas ideolóxicas e recomendo a súa lectura, eu aprendín moito. Mas tamén dende perspectivas moito menos transitadas entre nós, pero posiblemente de igual valor. Por exemplo, dende a concepción material da institución. A este respecto son moi interesantes, por exemplo, os dados que aparecen no libro de Mario a respecto de quen foron quen conformou o primeiro accionariado de Galaxia, os vencellos que tivo con un pequeno sector privado en maus de galeguistas na primeira posguerra, como, por exemplo, que era a empresa farmacéutica Celtia. E neste punto, Carballo sempre foi moi claro, que el non estaba en posición de persoal nin material de aportar recursos materiais e que el poñía un pouco a forza industrial de fornecer os textos para moitas das primeiras publicacións de Galaxia. Mas tamén dende o punto de vista material de quen estaba daquela en condicións sociolóxicas para ter acceso ao arquivo.
no sentido máis amplo. E aquí cualquera persoa que teña querido facer investigación, por exemplo, sobre Rosalía de Castro cunha vontade mínimamente arquivística, tense dado de fuciños con esta dimensión da nosa institución, da dimensión material, non? O cual nos aboca a facernos preguntas como que redes de relacións informais, que normas de sociabilidade, que clase social e, sen dúbida, que intereses materiais e ideolóxicos determinaban o acceso ao arquivo, non? Que para os homes da xeración de Carballo, pois isto traducíase nalgo tan terrenal como quen podía, por exemplo, franquear a verdadeira barreira que supuña para a investigación Juan Naya, o arquiveiro, o bibliotecario da Real Academia Galega, que foi o arquiveiro bibliotecario ata 1994, que eu empecé a carreira no 96, xa estamos falando da nosa contemporaneidade máis clara, non? E o que quero dicir con isto é que o acceso aos documentos, lonxe de ser unha mera función do contrato metodolóxico dun intelectual coa súa comunidade, é tamén un proceso sociolóxico de creación do que unha determinada cultura entende por autoridade intelectual. Entón, se a día de hoxe consideramos que Carballo Calero é ese intelectual total que quase inaugurou a concepción moderna do que hoxe entendemos por historiografía e crítica literarias, é tamén porque ele e porque outros homes da súa xeración contaban co privilexio do acceso ás fontes necesarias para poderense erixir en expertos. Entón, poderíamos dicer, bueno, pero eso que importa, non? Pois Carballo reunía as condicións sociais para contar con ese privilexio do acceso ao arquivo, mas, polo menos, puxo, como diría María Pilar, puxo o servizo da nazón, non? E dun xeito desinteresado, non? Que el tamén dicía moitas veces, mas esa cuestión do desinterese tamén xa todas lemos a Bourdieu e tamén eu penso que tampouco nos podemos permitir xa estarnos achegando a esa cuestión do desinterese na participación do campo cultural dun xeito literal, non? Por tanto, o que acontece aquí, eu penso que a pregunta máis ou menos recorrente de cual foi a relación de Carballo coa institución non é se cuadra a pregunta que nos surxe máis contestar, senón intentar discutir se efectivamente a institucionalidade cultural galega a día de hoxe é Carballo caleriana, non? E eu penso que sí. Eu penso que sí. E para rematar esta primeira resposta, dou unha serie de exemplos. Eu penso que é unha forma de institucionalidade cultural que, como acabo de dicir, segue a recorrer a certas semánticas do desinterese sublimadas no servizo á nazón como unha das súas estrategias de campo. É unha forma de institucionalidade tamén penso que personalista, penso que é unha das metodoloxías máis enraizadas na historiografía e na crítica literaria galega é o feito moitas veces tácito, outras veces expreso, non? E no caso dos estudos sobre Carballo Calero, esta é unha metodoloxía expresa, non? A de ter coñecido a persoa, ter coñecido a fonte dese obxecto de estudo, non? É unha forma de institucionalidade que ten unhas estruturas de discipulaxe bastante pétreas, con todo o que iso implica para a creación de novos coñecimentos ou simplemente para a renovación da ferramenta crítica coa que nos achegamos o que temos. E xa non digamos, obviamente, para a incorporación de xente nova á institución. Bueno, cando digo nova, xente de que están 40 anos, tampouco, non? Pero, bueno, xente que está en posición de integrarse a institución e que está ultra preparada nese sentido e que se cuadra non lle tocou vivir digamos aqueles anos tan máis frescos ou aqueles anos máis primaverais da autonomía. E por último,
é unha forma de institucionalidade cultural que é profundamente patriarcal e que incorpora de xeito moi reticente e moi compartimentalizado os coñecimentos e os debates críticos que propoñen os estudos literarios feministas, e que segue a practicar formas de reproducción cultural ou formas de reproducción social pois que de algún xeito pois perpetúan saberes patriarcales, digamos, ás veces mesmo violencias, non? Pois antologando ou celebrando textos moi sexistas, mas non porque iso por si seña un problema, senón porque non se contextualiza, resaltando estructuras ou xerarquías de discipulaxe, moitas veces para minimizar a voz autorial da muller, non? Ás veces mesmo para maior gloria do mentor, e moitas veces en contextos moi duros e abondo ofensivos. Entón, a min iso o que me interesa un pouco, a idea de que institucionalidade temos e dirimir se hai aspectos desa institucionalidade cultural que efectivamente veñen pois desa xeración, da xeración de Carballo. Boa tarde. Primeiro, moitas grazas polo convite á mesa a través editora e a Semana do Libro de Compostela, e tamén polo placer de compartir mesa con persoas que coñezo desde hai tempo, todas as presentes, compañeiros de facultade. A Elena tamén a coñezo desde hai bastante tempo, e, por suposto, a Pilar, sobre un persoeiro que nos interesa moito a todos, e sobre polo que estamos vendo podemos botar olladas diferentes, en algúns aspectos complementarias, outros similares e noutros contrastadas. Si, a pregunta que nos colocas xa nos pon nun marco moi concreto, que é o marco da institucionalización, que é unha das maneiras de abordar o personaxe, e creo que ademais fomos... Elías colocou non máis en marco xeral, Elena tocou algúns aspectos máis concretos deste marco. Eu vou seguir un pouco intentando concretar algúns aspectos do que se enunciou aquí nun xeito moi xenérico, e comenzando por dicir que Carballo, decía outro día, xusto era Mendi, na mesa que tivemos na Academia, que Carballo é un nativo nacionalista, é dicir, que Carballo, facendo a metáfora do nativo digital, hai xente que chegou ao digital xa cando educado no analóxico, educada no analóxico. O nacionalismo galego hai xente que chegou educada no nacionalismo español, ou no que había, por se me permitides a expresión, pero Carballo xa se incorporou ao nacionalismo desde comezo, e eu creo que esta é un elemento clave para entender tamén esta cuestión que se nos pon da institucionalidade e da institucionalización, porque en realidade o grande reto da xeración da que ele aprendeu e da que se sentiu continuador, dixo ademais dunha forma absolutamente rotunda, que foi a xeración nos, o grande reto era a institucionalización da nación. E a institucionalización da nación, que para ele supuña, prácticamente, se nos imos máis ao terreo cultural, no que traballou máis don Ricardo, permitido esta expresión como antigo alumno del, sobre todo despois de que non lle foi posible desenvolver ninguna tarefa política, pero para a cara, ademais, inda que ele desenvolveu tarefa política nos anos da República, dixo explícitamente que non era a súa vocación, por así dicilo. En todo caso, despois do 39, era claro que non podía desenvolver esta tarefa, e, por tanto, onde temos que ver onde intentou plasmar este desafío foi no ámbito cultural. Por tanto, estamos falando da institucionalización da nación no ámbito, sobre todo, da cultura e, moi particularmente, no ámbito da literatura e da lingua, que, non foi falta insistir, eran ámbitos absolutamente centrais na concepción da nación que se herdaba desde a xeración nos, e desde antes, pero, en todo caso, codificada no tempo da xeración nos. Entón, eu estou de acordo co que se dixo aquí, non pareceme obvio,
que algúns elementos desta institucionalización están perfectamente vivos, estamos nos movendo nese marco agora mesmo, creo que todas as presentes. O esforzo de Carballo, se o vedes titánico no caso dos anos, da década dos 50, dos 60, penso, por exemplo, na elaboración da historia da literatura galega, foi un esforzo por institucionalizar, xa o dixo Elías, a literatura galega, que non estaba en absoluto institucionalizada, que non tiña ni siquiera un corpo definido, ningún criterio de definición. El, con toda a xeración que acompañou, a xeración Galaxia, que traballaron neste sentido, no mesmo sentido, remaron na mesma dirección, diríamos, o grande desafío era impor o criterio filolóxico. E isto deu lugar a moitísimas batallas, que eles gañaron a medio prazo, pero desde a subalternidade. Nos anos 50, cando Del Riego publica a Antoloxía da Poesía Galega Contemporánea, levántase un coro de queixas porque non hai poemas en español, non hai autores que escriben en español. Carballo, ca súa tese, cos seus 7 poetas galegos, sobre todo coa súa historia da literatura, de alguma maneira fai unha chega rotunda e casi xa irreversible no sentido de que a literatura galega debe ser definida con un criterio filolóxico, é dicir, a que é escrita en lingua galega. Ben, este é un elemento de institucionalización que creo que hoxe estamos movéndonos nese marco, felizmente, digo eu. Inda que, evidentemente, con aspectos que se poden revisar ou volver a discutir, por suposto. Pero, en fin, o marco xeral está aí. Si pensamos, en fin, e isto xa nos engonza, como está estreitamente asociado a cuestión literaria da institucionalización da literatura galega coa cuestión da institucionalización da propia lingua. No que el desenvolveu un traballo un pouco posterior, un pouco que lle veu forzado polas circunstancias, pero que en todo caso que contribuiu dunha maneira absolutamente insustituible coa gramática elemental do galego común e co seu traballo na Universidade de Santiago como profesor. Ele non hai que esquecer isto, é o primeiro profesor desta materia na Universidade Galega. É a primeira vez que se estuda a lingua e literatura galega na nosa universidade e ele é o primeiro encargado disto. El podía ter tido unha trayectoria máis errática, menos definida. En Madrid había unha cátedra de literatura galega que levaba un tal Fernández Pousa, que tiña unha liña completamente distinta, da que ninguén, supoño os que estamos aquí, excepto unha persoa moi erudita, pois sabe ni siquiera que existía. Por tanto, estamos dando por feito o que fixo, pero el tivo que facelo. Non estaba claro, nin estaba escrito en ningún lugar que el tivese que facer esa tarefa. Con respecto a isto, permítome, apártome un pouco do que tiña pensado falar, porque, para ser un pouco dialéctico tamén, apunto no que acaba de dicir Elena sobre o arquivo. Non sei se Elena tiña en mente neste momento como se fixo a historia da literatura galega, pero realmente eles tiñan unha enorme dificultade por acceder ao arquivo. A historia da literatura galega contemporánea construíuse, non había ninguna biblioteca de referencia de fondo galego, as obras un pouco antigas, un pouco raras, folletos, etc., revistas, estaban en mans de particulares espalladas, e creouse unha auténtica rede bibliográfica de recolla e de trasladar eses traballos a mans de Carballo que dinamizou Ramón Piñeiro e que centralizou Del Riego e que incluso levou, podedes ver unha correspondencia moi interesante de don Ricardo tanto con Piñeiro, co que discute máis os aspectos intelectuais como con Del Riego, no que discute máis os aspectos operativos, diríamos. Incluso en ocasións isto comportou ter que mecanografar enteiras obras das que non se podían sacar da biblioteca. Houve xente que mecanografou, o propio don Paco, mecanografou obras enteiras para que don Ricardo pudese dispor destas. E, efectivamente, por tanto, aí apuntas un tema moi interesante de arquivo e do papel do arquivo nos procesos de institucionalización dos saberes filolóxicos, que son saberes, como todo o mundo sabe, fundamentais na construción de nacións.
Claro, eu non coincido exactamente coa visión de Elías en respecto a, si quedas no plano abstracto, pero non no plano concreto, como se produce o paso de don Ricardo de unha posición claramente central que tiña, cando eu fui un alumno del, xubilouse sendo alumno del, o último curso que deu clase fui eu, no ano 80, e que tiña unha posición central, porque era catedrático, tiña unha posición institucional única en Galicia naquele momento, e pasa a ter unha posición menos central. Eu non penso que non sei se dará lugar a falar sobre este tema do ostracismo que apuntaba Carlos, eu non penso que don Ricardo pase a posición marginal porque se opón a nova institucionalización derivada da Constitución, da autonomía, etc. El xogou claramente o posibilismo durante a transición, igual, máis ou menos, que fixeron os seus amigos e compañeros de xeración. E eu creo que ten que ver máis coa súa reforma, coa súa xubilación, e co que iso significa de perda dunha certa centralidade. E creo que ten que ver co fracaso, chamémoslle así, das súas propostas ou tentativas de oficializar a norma lingüística que el consideraba que debía ser oficializada. E que el tentou oficializar. El mandou á academia as normas que eu aprendí, me escribí en galego, que nos daba na clase, enviou nas academia para que as oficializase, non se fixo, e el, na Comisión de Lingüística da Xunta, ainda no ano 80, tentou construir unha norma na que estaba presente a súa proposta, que non se aprobou. Entón, eu creo que máis ben a posición que logo el foi adoptando é unha cuestión máis dialéctica, é dicir, como el mesmo se foi sentindo a marxe daquela institucionalidade nova, e unha vez que se foi sentindo a marxe daquela institucionalidade nova, empezou a ver moitos defectos que tiña, sen ninguna dúbida. Pero non creo que sexa, digamos, matizo un pouco o que distingue. Como creo que o tempo que tiña, pois... Bon, creo que sí, o tempo xa está. E xa avanzaches algo da hipotética segunda pregunta, se cabe, mas está ben que comecedes a cruzar Pilar. Antes de máis, eu quero expresar os meus mellores desexos de saúde e benestar presente e futura, claro está, para a miña compañeira de mesa, para os meus compañeiros de mesa e, naturalmente, para todas e todos vostedes que nos honran e agasallan coa presenza e coa atención. E oxalá que este desexo que expreso sexa prognóstico para este ano no que resta de 2020 e para o que temos por diante. Ben, eu non sei, o tempo aprema, entón non sei exactamente se o noso director de escena, o noso moderador, vai abenzoar agora os flashes que a maneira de impactos plásticos, entre aspas, moito concretos, quero deixar de momento expostos sobre don Ricardo Carballo Calero. A ver entón se efectivamente se poden ter ese valor e se podemos xa anunciar algo aínda que sexa do breve debate próximo. Ben, en primeiro lugar, Carballo Calero é unha personalidade que resulta, polo tempo en que viveu pleno século XX, ser testemunha partícipe de acontecementos fundamentais deste século, do século XX. De carácter xeral, Primeira Guerra Mundial, queda da monarquía española e da súa derradeira solución ou, aquela altura, solución dictatorial, cambio de regime, a Segunda República, Guerra Civil, desenlace da mesma, Segunda Ditadura do século XX e monarquía parlamentar, novo regime, naturalmente emanado xa o regime constitucional estatutario, emanado do regime anterior. Mais, en clave galega, exactamente o mesmo.
Quero dizer que aí teríamos que falar dunha secuencia non menor onde anotamos Irmandades da Fala, 1916, 1918, Asamblea Nacionalista de Lugo e o manifesto dirixido directamente ao pobo galego, suxeito que non se subliña dabondo en moitas ocasións, porque non é unha redundancia, é o recoñecemento efectivamente de un suxeito político definido como tal. Naturalmente, Seminario de Estudos Galegos en 1923, con sentido admitido, aínda que con problemas, nesa primeira ditadura do século XX e absolutamente aniquilado na segunda ditadura da mesma centuria, mais xa vinculación directa ao nacionalismo galego e aos seus artífices, como xa foi aquí recordado, e despois xa todas as consecuencias que coñecemos de cárcere, de proscripción, etc. Efectivamente, estamos ante un nacionalista galego cuxa adscripción de por vida, do ponto de vista ideolóxico, mesmo pode sorprender tendo en conta a súa cidade de nacemento, que é Ferrol, o seu temperán contacto cos círculos obreiros organizados como tais, a súa amizade e protección por parte de Xaime Quintanilla, que o recoñece axiña como poeta, como escritora, aquel neno case ou aquel rapaz, máis que, quero dizer, todo o que podía conducir a que este mozo se orientase a unha formación política como o PSOE, quer dizer, un españolismo de esquerdas ou a esquerda española consolidada como tal, xa desde o século anterior, pois non vai ser así, de modo de maneira que el parece que asina un compromiso tácito aquí nesta cidade desde a súa pertenza, traballos e labor no Seminario de Estudos Galegos, unha especie de compromiso de por vida, naturalmente cunha idea de Galiza como nación, dos seus direitos culturais, dos seus dereitos políticos, e isto, este sentido político e esta pertenza vai despois ficar, vaise reavivar con posibilidades de liberdade de expresión na última etapa da vida. Ben, a súa xeración, dentro da súa xeración, e a súa xeración é a de, grosso modo, ano arriba, ano abaixo, Filgueira Valverde, Lois Tobío, algo máis vello xa Ramón Martínez López, por suposto Luís Seoane, por suposto Álvaro Cunqueiro, quer dizer, estamos aí nesa faixa de idade de anos. Ben, é sen dúbida, eu coido que isto é un xuízo que podemos documentar claramente, o maior e o mellor polígrafo da súa xeración. Aquí temos que xa proxectar un duplo foco sobre unha obra artística e unha obra científica. De modo de maneira que o exemplo inmediato canto un mestre de quen el puidera ser discípulo e ser seguidor sería, claro está, Otero Pedrallo. Que acontece? Claro que todo o que é Otero Pedrallo fundamental non é que fine en 1936, mas o fundamental, o central, Otero Pedrallo fundamental, xa ten desenvolvido e ten producido o mellor de sí até esa data, o cal non quer dicer que non continuase naturalmente nas décadas seguintes, mas quero dicer o que é o central. Carballo, entón, parece como se, entre aspas, porque non se trata de ninguna carreira, collese, neste sentido, o relevo. Mais xa desde as súas primeirísimas colaboracións na revista Nós, se tedes
se teñen vostedes, a curiosidade por examinaren estas colaboracións, van ver como hai literatura de creación, por tanto, poesía e, ademais, bons poemas, non ensaios de aprendiz, senón realmente unha poesía xa de valor, xunto con anticipacións científicas, de estudos, de ensaios, etc. Por exemplo, el nas páxinas da revista Nós é o primeiro en titular un artigo pioneiramente como a xeneración de risco. Quer dizer, está facendo crónica en tempo real. Menciono isto, ou en falar de Manuel Antonio como o autor da grande Odisea lírica. Estou mencionando estes dous exemplos porque foron copiadísimos despois e porque deron lugar con cita ou sen cita. De maneira que xa temos nese mozo ou ese home de 20, 30 anos 20, anos 30, pois xa o anuncio desta secuencia futura. Ben, logo, xa coñecemos o hiato brutal, abrupto, que significou a Guerra Civil, o desenlace da mesma, a proscripción correspondente, mais hai un lostrego fundamental que compre ter en conta porque ten unha carga indiciaria enorme que claro, el neses anos 40 en Ferrol, en algunha estadía en Lugo, con cero posibilidades nen institucionais, nen informais de publicación en galego, continúa escrevendo en galego. É dicir, hai un automandato, hai unha autoimposición, que ele explicou moitos anos máis tarde. É dicir, ben, conforme eu fun educado, nunca pensamos que un poder dictatorial nos ia aniquilar. Entón, claro, ese tipo de fe ou ese tipo de confianza é o que determina a escrita dunha novela como A xente da Barreira, que, unha vez que naceu aquí nesta cidade Bibliófilos Gallegos, en 1949, unha vez convocado o concurso de narrativa correspondente, pode optar ao premio de novela e vai no gañar porque no xuri imos ter elementos, claro, como Otero Pedrallo, que decir, ainda que o voto non é por unanimidade en absoluto, porque era un convivio de franquismo e de elementos con circulación legal do galeguismo anterior, como o propio Otero Pedrallo, e entón, efectivamente, aí a temos. Por certo, é a única novela que se presenta escrita en galego. Quer dizer, isto son unhas credenciais, é unha especie de carné de identidade, ou unha especie dito en palabras vulgares ou en palabras nosas de hoxe, ante calquer tribunal noso de hoxe, real ou imaginario, non me matades, non me matades, eu sigo vivo, amparado ou arropado no talismán do que fun. Que é o talismán? O talismán é a memoria do que se construiu. Ben, e xa rapidamente, que é o que temos aí? Xa os compañeiros e a compañeira xa se referiron a como hai un traballo realmente descomunal. Quer dizer, un servizo, efectivamente, a construción da lingua e da literatura galega. Cando emprego a palabra construción, naturalmente, espero que me entendades ou que me entendan ben. A lingua xa existe, a literatura xa existía. Mas, naturalmente, compre xustamente en termos da crítica que estamos a manexar agora, compre institucionalizala, compre, efectivamente, definila como tal lingua e como tal literatura. E el xa, xunto coa súa obra artística, poesía, teatro, narrativa, vai dedicar grandes para alén da docencia e da animación cultural en Lugo, sobre todo na cidade de Lugo, pero vai dedicar grande parte do seu tempo e dos seus esforzos a esta construción. Por certo, subliño, nunha situación até ben entrado 1976,
E isto, quen ten no auditorio a miña idade, ano arriba, ano abaixo, sei que o vai comprender perfeitamente, quizás a xente nova teña que lembralo mellor, nunhas condicións de censura previa de todo o que se publicaba. É dicir, lembrade ou lembren como a mesma primeira edición de Sempre en Galiza de Castelao de 1976 foi en ACAL, non a americana, senón a de ACAL, de Madrid, a preparada por Xesús Alonso Montero, foi censurada, circulaban fotocopias. Eu non me valín delas porque tiña edición americana, pero isto ainda foi en 1976. Por tanto, eu solicito-vos directamente que moitos xuizos da historia da literatura ou de outros moitos textos desta época de Carballo Calero que os leades con esa cautela, porque hai que dicer máis tratar de encaixar os xuizos. Ben, conclúo xa, porque logo a ver se hai un minuto para o debate. Asistimos na derradeira década da súa vida ao cerramento de un percurso circular. Mocidade, vellice. En resumo, a Galiza comezada, soñada e comezada nos 20 e nos 30 non cabe no marco constitucional estatutario. Carballo Calero detecta a perversión da utilización homeopática do galego. Por tanto, o control e a represión sobre o seu uso social e público, e así o vai expresar. Ben, os conflitos, entón, como todo na vida, non para ele, senón para calquera de nós, os conflitos sociais, os conflitos políticos, os conflitos biográficos, son os que definen posicións. E aí as posicións, en algún caso, son, pola súa radicalidade, son dilemáticas, noutros casos poden ser máis matizadas. Deso poderíamos falar. E, finalmente, a respecto de unha cuestión moi interesante que anotou a compañeira Elena Miguélez, eu únicamente querería que quero dizer a definición ou mesmo acusación de patriarcalismo ou de efectivamente sexismo, en definitiva. Ben, eu aí querería levar ao ánimo de todas e todos o seguinte: as cousas hai que coñecelas sempre históricamente. Se eu me satisfago, sendo muller e con óptica feminista, en dicer todo señor de certa idade, que eu o conceptúe como sexista é un pleonasmo. Por tanto, non hai máis nada que falar. Claro, entón eu aí non hai moi pouco xa máis que dicer. Carballo Calero, no tratamento de escritoras e no carácter intelectual da escritora por antonomasia, que é Rosalía de Castro, foi un campión da hermenéutica e da análise neste sentido. E podemos citar casos de persoas máis novas que el ou de analistas máis novos que el, ou poderíamos citar moitos casos de misoxinia efectivamente militante. Claro, o tema xa sei que non se pode esgotar desta maneira, e únicamente diría que compría o que compre e daría moito de sí, e deberíamos analizalo, pois, efectivamente, moita historificación. Ben, entón, en definitiva, eu coido que a dedicación do Día das Letras Galegas, e este é un acto que demostra, está pondo de relevo a necesidade de coñecermos a obra tan extensa e tan valiosa cuantitativa e cualitativamente de unha personalidade como a súa dentro da contemporaneidade galega. Eu lamento moito, mas é violento cortar. Tedes moi pouco tempo e para repartir o máis parco foi Elías, seguiu Helena, un pouco máis se gastou Kiko e tú moito máis. Non teño problema en, pero por menos repartir o que queda do mellor modo. Non sei se queredes entrar a saco en algunhas das propostas do resto ou na segunda cuestión.
Ben, a segunda cuestión era un pouco máis río e Enrique xa aludiu a ela e pode ser máis suxestiva. Falaba de que Carballo Calero enfrentou penalidades históricas e vitais ás que se acrescentou o ostracismo final, a que foi lanzado por parte dos poderes instituídos. Enrique falaba, en fin, do ámbito da literatura e da lingüística como aquel en que interviu, entón sería un bocado por aí, podemos discutilo. Non é Galiza en aparente democracia, non xa na parte da ditadura. E eu colocaba aquí algo de palla, Elvira Souto xa escribeu un artigo sobre este asunto, sobre o ostraquismos dos gregos, inventores desa categoría que por 10 anos largaba atinxindo talentos cuxa excelencia resultase perigosa no equilibrio da medianía social e política, e preguntaba que vos parecía se a Galiza tardo e posfranquista e xa en democracia un pobo máis que grego con Carballo Calero neste sentido ou xa un pouco xugando con a figura. Quer dicer, esa parte en que entraba desde de mudanza ou non mudanza e de certa ostracismo institucional. Elías, se podes gastar para porte un pouco a par, quedanos moi pouco, supoño que van cortar automáticamente, non? Non, bueno, pois entón, con flexibilidade, se podes ser rápidos, moito mellor. A ver, a mí non me deu nin para cumprimentar porque dixestes que tíamos que ser... Eu uso... Que me manda. Eu penso, quería dizer varias cousas. A primeira é que das intervencións que houve, eu penso que concordo con prácticamente todo, e pareceme que axudan a explicar moitas cousas. Non digo isto por... Non son precisamente unha persoa allega polémica, non? Entón, digo con franqueza. Por entrar nesas cuestións do non sei se do ostracismo. Por un lado, eu quería facer aquí, a mellor non está ben, eu falei algo con Carballo nos últimos anos da súa vida, e ele contábame un asunto, un episodio, que supoño que é real, que era cando en Madrid Valentín Paz Andrade comunica a Castelao que el vai ser candidato con Portela Valladares e non coa Frente Popular integrada no Partido Galeguista. E dicíame Carballo, que contaba Valentín, e díxolle Castelao a Valentín, as portas do Partido Galeguista son tan grandes como para entrar como para sair, como un xesto de dizer sempre estaría aquí lo aberto, denos un grande abrazo, e aliás creo que non se voltaron a ver máis na vida, non? Traio esta anécdota porque no que eu tentaba antes comentar desa pulsión entre a urxencia e o programa, por dicirlo así de alguma maneira esquemática, as opcións de Carballo no ano 80 son opcións na norma enormemente abertas. De feito, será unha das súas críticas, que tiña moitas posibilidades. E eu penso que precisamente o que se vai producir nos anos 70 e 80 é que aquel proxecto que algúns podían interpretar integrador ou inclusivo deixa de serlo. Algúns pola lógica institucionalista, era por iso que se nos preguntaba, de considerar que había que ter tamén unhas balizas determinadas no ámbito institucional. Foi aludido aquí algunha vez o Consello de Cultura Galega, que é un invento sobre o cual sería moi interesante debater. Como aparece no Estatuto de Autonomía e para que aparece no Estatuto de Autonomía e en parte quais son os seus obxectivos, que é un exemplo clarísimo de deitar auga no estanque para que os peixes beban, só que non había auga para todos. E entón esa pluralidade que eu creo que existe é a que fai, digamos que se afunila e Carballo fica fora. Certamente porque se reforma, non teño dúbida. Certamente tamén porque hai unha lógica que se vai construindo nos anos 70 en que sectores da Academia Galega perden legitimidade, non teñen forza para impor os seus criterios e outros que si están nunha posición, como o propio Instituto da Lingua Galega, coa legitimidade universitaria, teñen máis capacidade para facelo. E Carballo é un individuo só, é dicir, é unha persoa, nese sentido, sen grupo dentro, non?
Que sexa catedrático de lingua, e aquí hai persoas que o sabedes moito mellor que a min, que sexa catedrático de lingua e literatura galegas, na altura significa que lle vai encomendar a Alejandrino Fernández Barreiro no ano 79 as normas, mas significa que o seu poder universitario é moi fraco. O poder universitario está no ámbito do Instituto da Lingua Galega e do ámbito da filoloxía románica, precisamente o cual explica moitas luitas mesmo internas, non? Por tanto, eu creo que é nesa lógica que están as cuestións. A proposta de Carballo nese sentido é unha proposta que pretende ser inclusiva. Mas eu só quería acabar dicendo o seguinte. Eu non, en fin, a miña posición sobre os días de letras galegas non ven agora aquí a conto, mas non é esta. E até creo que se ten verificado que cando hai aspectos polémicos, reitero que aquí hai que ainda que facer a avaliación de como van estas cousas, entérrase bastante ben. Na Galiza entérrase bastante ben. E esta é unha das súas lógicas tamén existentes. Non quero dicir que esa sexa a intención, quero dicir que ese é o resultado. O caso de Paz Andrade al que antes me refería, un caso, eu diría que é exemplar dese tipo de enterramento, onde ninguna das lógicas de Paz Andrade que eu teña visto, cuidado, foron diría, suficientemente analizadas ou callaron. Mas a mí o que me parece máis interesante non é explicar Carballo, que podemos explicar a partir de Carballo, é dicir, que lógicas, en ese sentido tamén, eu penso que Elena se refería, é dicir, que lógicas están funcionando para explicar este tipo de cuestións que aquí nos colocan. E dese punto de vista, eu penso que a trayectoria de Carballo explica en boa medida un fracaso, non un fracaso de Carballo, explica un fracaso dunha construción galeguista que en boa medida, se lembrarmos ben, marginalizou dese proxecto inclusivo aos sectores máis fortes, máis vivos, máis activos naquela altura do galeguismo, e probablemente isto, que non hai tempo agora, mas pareceme un asunto central, non? Para entendelo, non podo. Ai, que pena. 3 minutos, Sí, moi brevemente. 3 minutos e 2 minutos. Bon, sí, a ver, a pregunta sobre a institución, o ostracismo, está moi relacionada co que falamos na primeira tanda, non? E a este respecto, bueno, tocar, a este respecto hai unha frase maravillosa, hai 1000 frases maravillosas no libro de Pierre Bourdieu, Que significa falar? Economía dos intercambios lingüísticos, que dice o seguinte: o verdadeiro milagre que producen os actos de institución reside, con certeza, no feito de que conseguen facer crer aos individuos consagrados que a súa existencia fica xustificada, que a súa existencia serve para algo. E eu acho que este foi o tipo de privazón que debeu experimentar Carballo Calero nas últimas décadas da súa vida, non? Esa privazón de que a súa existencia serviu para algo, non? Eu penso que unha novela, por exemplo, como Escorpio, non se concebe sen considerarmos o efeito traumático que ese ostracismo tivo que supor para él na derradeira etapa da súa vida, non? O instinto de automonumentalización autorial que subxace ese romance de tal forza e de tal puxanza que verdadeiramente non pode entenderse como a forza afectiva primaria dese texto literario. Con certeza unha pulsión reprimida, de aí esa constante declaración de modestia, de absoluto desinterese por parte do mestre no recoñecemento, nos galardóns, e ese un dos rituais tanto do discurso de Carballo Calero como discurso sobre Carballo Calero, non? Resaltar que había cero requerimento aí de recoñecemento, non? E é interesante apuntar aquí tamén a relación entre os actos de institución e os actos de resistencia como un xogo de correspondencias que nese sentido ás veces son teatralizadas. Canto máis ofensivo, canto máis perverso é o xesto de ostracismo institucional, pois máis histriónica é a reacción resistente. Alén de identificarmos esta dinámica, que en por sí pode ter valor, pero eu penso que non. Eu penso que o máis interesante aquí é
utilizar esta identificación destas dinámicas para realmente avanzar coa nosa investigación da nosa historia literaria. Por exemplo, para min esta idea é clave para entender os propios textos de Carballo. Como digo, Escorpio con certeza, mas tamén, por exemplo, algúns poemas de cantigas de amigo, onde realmente sobarda moito a temática da lealdade, da traizón, e tamén dunha breve peza dramática titulada Os xefes, que ele escribiu en 1980 e que, bueno, el sitúa nun contexto literalmente bélico, pero que denota unha preocupación por aquela altura sobre táctica bélica, sobre estrategia, sobre como illar o inimigo. Eu penso que unha lectura en clave simbólica non sería disparatada. E despois, clave, tamén polo que dixo Quique, por que é interesante que pensemos estas dinámicas? Porque avanzan no coñecemento, na clarificación do que sería unha socioloxía da literatura na Galiza, que eu penso que é a única disciplina que nos vai salvar de certos círculos viciosos, de certos rituais, de certas teatralizacións da institución. E aí, pois entón, realmente rompo unha lanza a favor de que se escriba a historia de como se escribiu a historia da literatura galega contemporánea, porque me parece que sería un proxecto interesantísimo para moitas de nós. A mí pareceme que a noción de ostracismo é completamente inadecuada para describir a posición de Carballo no espazo público galego ou institucional da última década da súa vida. Pareceme moito máis adecuada para describir cal era a súa situación nos anos 40, quizás nos anos 50, xa non estou tan seguro nos 60, pero me parece que é unha distorsión óptica moi grande aplicar iso a un momento de Carballo, que Carballo, insisto, dixen antes, perdeu centralidade, ninguén o dubida, eso é claro. Ora, pensar que eso é ostracismo, vamos a ver. Carballo estaba condenado na universidade. Carballo tivo o seu escritorio na facultade durante anos, onde, bueno, viña frecuentemente, daba conferencias, víamoslo con moita frecuencia, a Lidia que está aquí pode dicilo. Carballo, a universidade, puxo para presidir o Congreso Internacional de Rosalía de Castro no ano 85, foi unha das figuras do Congreso Castelao no ano 86, da universidade. Carballo viña ás ceas de fin de curso do profesorado desde o ano 80. Eu tive moita sorte de compartir con el as conversas máis agradables con el nesas ocasións. Eu creo que non, a universidade desde logo non o condenou ao ostracismo. Don Ricardo colaboraba de forma absolutamente regular en La Voz de Galicia. Tiña unha columna, non sei se era semanal. Alguén que escribe regularmente en La Voz de Galicia pode ser descrito como un condenado ao ostracismo neste país? Por favor, eu creo que hai que ter un poquinho de... A ver, non exagerar. Insisto, ser un pouco descriptivos. Carballo perdeu centralidade, é obvio. Podemos pensar por que perdeu centralidade. Eu teño unha explicación, Elías parece que ten outra. Bueno, poderíamos entrar un poquinho en discusión sobre cales son as condicións e os casos polas que perdeu centralidade. Que estivo condenado ao ostracismo, non. Eso non... Tivo a medalla Castelao. Foi ofrecido para formar parte do Consello da Cultura Galega e non fixo moi ben. Bueno, vale, pero foi ofrecido, non o condenaron ao ostracismo. Creo que unha persoa nesas condicións non pode ser descrita como condenada ao ostracismo. Creo que Carballo tiña unha posición central, estaba nunha posición central polo posto que tiña e polo traballo que fixera, pero concretamente polo posto que tiña institucional, e esa posición perdeuna cando se xubila e cando dá unha batalla normativa que perde. Eu non vou entrar se é xusta, se tiña moita razón, pouca. Isto é así, estes son os feitos. Iso é ostracismo. Entón, que é o que pasou Carballo nos anos 40 e 50? Que é? Xa non hai outra palabra para dicir isto. Non, eu creo que me parece completamente... É dicir, a distorsión típica dunha lectura moi desafortunada, moi deformada que se está facendo da súa figura, en que se está ignorando todo o Carballo anterior ao 80, ou se está minimizando, cando, bueno,
creo que nunha visión un poquinho obxectiva das cousas, sin quitar a importancia, porque o propio don Ricardo ya deu, e por tanto non se vai discutir eso, a súa posición reintegracionista, etc. Creo que o que hai que salientar da súa obra é o que queda máis, pois, un pouco que quixen salientar antes. Eu creo que a historia da literatura, a súa obra literaria, desde logo, esa conquista enorme que foi o criterio filolóxico para definir a literatura galega, esa conquista enorme que foi crear un canon literario para o galego, etc. Eso creo que... Claro, ben, empezando, continuando por estas palabras do compañeiro Enrique Monteagudo, eu coido que en análise, en xuízo histórico perfectamente documentado, aconteceu o seguinte: algúns e algunhas fomos testemunhas disto que vou eu agora simplesmente lembrar. A denominada autonomía constitucional estatutaria móntase para matar o nacionalismo galego con raigame histórica e con desenvolvemento do presente e do futuro. Así de claro, dito a la española. E claro, aí unha persoa coa trayectoria anterior e coas definicións recentes de anos 70, 80 sobre todo, de Carballo Calero non entra. Entón non se trata que si de desterro, de non desterro, de ostracismo, non se trata de unha cuestión efectivamente de comparativa, iso trátase de que unha persoa como Carballo Calero xulga que a autodeterminación é un movimento desde dentro da nación e ao seu servizo en movimento recíproco. E a autonomía nace do Estado e é gobernada desde o Estado e con retorno ao Estado. É así. Declaro, entón, cuestións xa, efectivamente, a parte. Eu non xulgo que Carballo Calero tivese nunca, até ano 80, poder universitario. É que non o tiña. Poder universitario tiña noutras instancias e outras personaxes. Agora, eu o que quero é, fora disto, que daría para moito, efectivamente, e é claro, mágoa que todo fique así, tan telegramático, tan apretado, pero eu simplemente quero, entre aspas, aguar un pouco o viño no sentido seguinte. Levamos 58 edicións do Día das Letras Galegas. De todas elas, só hai 2 cuxos dedicatarios foron catedráticos de universidade. Exclusivamente 2. Don Ramón Otero Pedraio, 1988, no centenario do seu nacemento, onde interveu, claro está, recordo perfectamente, Carballo Calero, claro, como é lóxico, ainda que estaba doente xa, e o dedicatario deste ano, Carballo Calero. Temos un sistema universitario galego, único. Temos 3 universidades galegas, 3 ben coñecidas, cos campus correspondentes. A obra de Carballo Calero é unha obra de bibliófilos. Eu teño a toda, pola idade que teño e pola feizón. Onde está editada? Onde? Entón, onde quero chegar? Estamos nunha cultura ficción. Estamos na metalingua, na metaliteratura. Mencionaba a compañera Elena Miguélez un libro que eu xulgo fundamental, As cantigas de Amigo e outros poemas, que ademais é da derradeira etapa de todo, pero está en perfeito estado de forma compositiva. Onde está ese libro? Onde está Reticencias? Onde están os escritos e ensaios sobre literatura galega? Onde están os escritos sobre Castelao? Claro, entón estamos en pleno século XXI e vamos, eu coido que isto é un motivo de certo bochorno colectivo. Non hai reedicións, ou hainas moi fragmentarias, ou moi ocasionais. Entón, de que estamos falando? Estamos facendo averiguación, quero dicir, estamos facendo glosa, comentario e texto permanente. Centenario do falecemento de don Benito Pérez Galdós. De don Benito Pérez Galdós temos toda a obra absolutamente de principio a fin. Dona Emilia Pardo Bazán, o ano que ven celebrarase ou celebraremos, cada quen a súa maneira,
o centenario do seu falecemento, toda a obra, como é lóxico, de Dona Emilia Pardo Bazán. Vale, entón eu desde aquí fago non se sabe a quen, probablemente a esta lámpada que me está... Tedes que despedirvos, eu son un mandado. mandado. Un apelo e unha chamada a que polo menos caíamos na conta de necesidades culturais absolutamente basilares, absolutamente básicas, e senón a mí pareceme que estamos francamente... Agora, eu sí, a obra de Carballo Calero coñezo a toda, e teño a toda, toda, eso sí, toda. Que contentiña podo estar. Bueno, nada, quer dizer que non é. E digo isto porque me parece que efectivamente que é unha chamada de atención institucional, por certo, absolutamente básica, vamos, para andar por casa. Si é que queremos semellarnos, e eu quero asemellarme ao que considero estándares válidos da cultura española e da cultura europea, independentemente de que discuta a súa xerarquización, e independentemente de que discuta o seu burguesismo, e independentemente de que discuta moitísimas cousas. Pero eu, naturalmente, o que quero é ter o produto para podelo ler, sen preconceitos, e despois xa xulgarei. Claro, iso aquí na nosa non existe. Ben, Pilar, tens que deixalo aí. Perdón. Eu lamento inmenso, a mesa tiña que comezar agora, relaxadamente, intervir o público, mas a xente que traballa aquí ten que Pero limpar xe todo... a sala, vamos ter que sair inmediatamente. Creo que estamos fora de tempo, mas se tedes unha última palabra, creo que Pilar xa dixo e podes escrever. Non, perdón, que non, Mas pero é que me parece que... faltaría a cortesía final de... Hai aí xente interesante na plateia que seguramente está rabiando por dicer algo, mas creo que xa non temos oportunidade, non? Bon, xa nos cortaron. Entón, se alguén ten unha última... Que temos que marchar, claro. Pois entón agradecemos a presenza e lamentamos imenso as condicións pandémicas que nos obrigan a isto. Vamos, é que non dá.